E ao igual que os mariscadores, as lonxas tamén se atopan nun dos momentos de maior expectación do ano. Aínda sen refletirse a suba de prezos previo a Nadal, xa se comeza a notar a chegada da época festiva. As lonxas prepáranse para a chegada dos días previos ao Nadal sen apreciar polo momento a subida xeralizada de prezos. En Ribeira, produtos como a ameixa comezaron a subir de valor, pero non ao nivel do ano pasado. Con prezos entre os 21 e 22 euros, a estas alturas no 2023 case se superaban os 30. Sí, do ano pasado sí, hai unha diferencia bastante considerable, sí. Non pegou aínda ese subidón que pega antes das Navidades. Estábamos entre os 21 e 22 eurinhos, sí. Chegadas estas fechas, o ano pasado estábamos en 29 e 31, máis ou menos, sí. Os motivos disto son varios. Para algúns traballadores do mar, a principal culpa lévana os exemplares chegados de Portugal e o norte de África, o que fai baixar o prezo dos galegos. Uns botan a culpa ao marisco foráneo que entra, outros non sei a que lle botan a culpa, quizás a economía, non sei. Comentan por aí de que está entrando marisco de Portugal e incluso do norte de África a precios bastante económicos, entón non se pode competir contra eso. En canto ao volume de capturas, a lonxa de Ribeira pasa por unha situación semellante ás da contorna. Os topes diarios dificilmente se cubren, sendo no caso da ameixa próximos aos 9 kilos. Non, que va, o tope xa hai tempo que non se colle. Si hai algún que o toma, pero por norma general non se colle. Entre 8 kiliños, 9 kiliños, non chegan aos 10 kilos. No caso da navalla, o momento polo que pasa é semellante á ameixa, cun volume de capturas regular rexistra aínda prezos por subir. A navalla pasa exactamente igual que a ameixa rubia, de momento non despegou, está en precios tímidos de 20 e poucos euros, e está aí, a ver se a final desta semana despega. Facendo balance a estas alturas de mes, na lonxa non esperan prezos ao nivel de anos anteriores. E se os hai os últimos 2 días antes das Navidades.